Imos falar agora da xestión ou da planificación de procesos ou os algoritmos de planificación de procesos. Vale, xa vos comentei que bueno, co tema da multitarea, multiprogramación, o que con ese concepto do que se trata é de compartir un recurso único, que sería a CPU, entre diferentes solicitantes, que serían os procesos, vale, fíos, etcétera. Vale, pomos aí. En principio, vamos a supoñer que só temos unha CPU para que sexa máis doado de entender, inda que xa sabedes que os procesadores de última xeración, pois, bueno, e non tan última xeración, pois xa traen varios núcleos, non, que permiten esta programación ou esta execución en paralelo. Pero partimos desa premisa, non, de que só teríamos unha CPU disponible e, bueno, a CPU ten que decidir que proceso vais executar, non? A parte do sistema operativo que realiza o que toma esta decisión, coñécese como planificador de procesos, tamén veredes en algún sitio que falan de scheduler, etc. Nós non vamos a discernir entre planificación de procesos e planificación de fíos. Imos falar de planificación, vale? Se fala de planificación de procesos, sería exactamente idéntico que se falamos de planificación de fíos, para facelo máis axeitado. E nos vai dar igual se fai por procesos ou por fíos, vale? Entón, vamos a ver diferentes tipos diferentes controles bueno, diferentes algoritmos, ¿no?, de xestión de procesos. Falamos aí de que, bueno, hai xeitos de clasificalos, que si procesamentos por lotes, que si interactivos, que si de tempo real, vale. Vamos directamente nomearei despois as características, pero vamos directamente a ver cada un dos algoritmos, porque penso que bueno, seguro que entendedes mellor vendo cada un deles, vale? Primeiro delos, o máis sinxelo, FCFS, First Come, First Served, é dicir, o primeiro que chega, o primeiro en ser atendido. Este é un algoritmo ultra sinxelo de executar. Se vos fixades, aquí nesta documentación temos, imaginade, pois tres procesos, non? Tempo de chegada a cero, é dicir, como se chegasen os tres procesos xuntos, o mesmo intre, non? O P1, o P2 e o P3. Vale. Primeiro en chegar, bueno, no mesmo intre, como é primeiro en chegar, primeiro en servido, vamos a supoñer que chegan no mesmo intre, pero con unha diferencia mínima para que este sexa o primeiro, este sexa o segundo, este sexa o terceiro, senón pois xa teríamos o primeiro problema, non? Que é o primeiro. Entón, esta sería a orde de chegada, non? Non hai lag, non hai retardo na chegada, nin tempo de espera inicial, nada. Chegan, entón, dende o instante cero, chegan estes tres procesos e que fai? Primeiro se executa P1, despois este é o tempo de espera de P2, despois se executa P2, o tempo de espera de P3 e despois se executa P3. Como vedes, a complexidade é mínima, por lo menos para nós, para entendela. Pero como vedes, isto a eficiencia é tamén mínima, vale? Outro tipo de algoritmo, o traballo máis curto primeiro, vale? Este tamén é moi semellante ao anterior, o que pasa que o que se selecciona é, pois, o que dure menos, claro, que teña menos tempo de execución, que se execute primeiro. Entón, imos ver como funciona. Di que o tempo de chegada de P1 é cero, o sea, P1 chega ao comezo de todo, comeza a executarse, vale? Non é expropiativo, co cal dá igual o que chegue que empeza a executarse. Despois chegaría P4. P4 chegaría máis ou menos por aquí, non? Pero bueno, como repito, como non é expropiativo, pois non se executa, non? Despois chegaría P3 e despois chegaría P5. Vale, neste intre o scheduler, o planificador, tería que escoller, non? Colle ben e di, teño en cola, que procesos teño en cola? Pois mira, teño en cola, chegou P4, despois chegou P3, pero P4 é máis pequeno que P3, entón colle e se executa, P4 ten un ciclo de CPU, se executa P4 e despois P3. Despois chega P2, pero bueno, P2 pode chegar cando queira porque están estes en execución. E se chegaran os tres ao mesmo tempo, tampouco pasaría nada, porque P2 sería o máis longo. Vale, este algoritmo mellora un pouquiño a eficiencia, xa que o quitar de medio os procesos máis curtos, pois obviamente dá un pouquiño de sensación de axilidade, non? Pero bueno, isto penaliza moitísimo os procesos longos, vale? Como isto pode postergar os procesos longos de por vida, vale?
Agora veremos unha versión da anterior, pero neste caso falamos do shortest remaining time first, é dicir, vai coller o proceso que lle quede menos tempo restante, pero neste caso estamos falando de un proceso apropiativo, vale? O expropiativo, mellor dito, é dicir, que pode haber unha expulsión do que hai para executar, bueno, ese novo proceso. Fixadevos, primeiro chega P1, vale? Se executa P1, non hai ningún, co cal execútase. Pero nun momento determinado aquí chega P2. Que pasa? El detecta, perdón, P2, P4. El detecta que P4 é máis pequeno. P4 ten un ciclo de P1. Entón, expulsa a P1 e se executa P4. E se sigue executando P1. Que pasa? Neste intre chega P3 e P2. Chegan, bueno, P3 chegaría neste intre e P2 neste intre. Neste intre ela analiza e dice a P1 quedanlle 2 por executarse e chega a P3 que ten 4, co cal neste intre eu decido seguir con P1, vale? E cando remate P1 volve a analizar e dice a ver a quen lle queda menos tempo. A P3 quedalle 4 e enteiro, o sea, quedalle a execución completa, e a P2 quedalle a execución completa que son 7 ciclos, co cal 4 menos que 7 se executará, vale, pero se comproba, e como vedes, a diferencia é, bueno, é expropiativo, se comproba que en cada intre, bueno, non é en cada intre, non? Pode establecer un cuanto, un tempo de comprobación, pero aquí se está a comprobar bueno, cal lle queda menos tempo para tomar esa decisión. Imos agora cos que, bueno, aquí na documentación lle chama, bueno, interactivos, non? Serían o round robin ou circular e, bueno, por prioridades. Nun round robin é un sistema de quendas, vale? Se establece un cuanto que lle chaman, que é un tempo de CPU, vale? Neste caso sería un quantum de 2, vale? E o que se fai é cada 2 ciclos vaise, é como, bueno, como unha roda, non? Comeza P1, porque obviamente está a P1. Nese momento chegaría neste intre, cúmplense 2 ciclos de reloj, o cuanto 2, e nese tómase unha decisión, vale? Neste caso temos P1 e P4, vale? Dependendo da implementación pódese tomar decisións, o sea, pódense facer misturas de misturar este con un traballo máis curto e tal. Vámoslo facer máis sinxelo, o que fai é simplemente rotatorio, non? Entón, neste caso, chega P4 e colle e dice, bueno, pois ora tócalle P4 e se executa P4. Pero que pasa? Que P4 só consume un ciclo, non? Entón, neste intre, aquí non se cumplen os 2 ciclos, non se cumple. E retoma outra vez, pero como rematou, retoma outra vez a execución de P1. E se executa P1, vale? Os 2 que lle quedan, vale? Neste intre, xa chegou outro proceso e pasa a cola. Execútanse 2 ciclos, polo cuanto igual a 2, de P3. En este intre, colle e cede o control a P2 e se executa P2, vale? 2 ciclos de P2, 2 ciclos de P3, 2 ciclos de P2 e así hasta o final. Como vedes, este é un algoritmo moito máis ecuánime, vale? Isto fai que, bueno, haxa moito máis mobilidade, máis rotación e de unha sensación máis de fluidez, non? Para rematar, teríamos que ver o planificación por utilizando prioridades. Aquí do que se trata é de asignar unha prioridade a cada proceso, vale? Porque pode ser que un proceso, inda que sexa moi grande, pois teña pouca prioridade, vale? E pode ser que un proceso vital para o funcionamento do equipo pois eu quera dotarlle dunha prioridade moi elevada, non? Entón, o que se lle asigna é unha prioridade a cada proceso, dependendo desta prioridade, pois se executa ou non. Se vedes, bueno, esta documentación, bueno, hai, podes, isto cada vez se complica máis, sobre todo se temos en conta se é expropiativo, non é expropiativo. Entón, botadelle un vistazo, vale, a como funciona. Neste caso sería con prioridades non expropiativo, é dicir, se executa completamente, pero como vedes, aquí a execución muda, non? Porque se toma a decisión en cada momento de quen ten maior prioridade, non? Podelo ver tamén no caso que sexa expropiativo, vale, aquí, bueno, botadelle un vistazo ao gráfico, que penso que queda máis claro que eu este aquí disertando, seguro que o entendedes mellor co gráfico, vale? Pero como vedes, o concepto é, bueno, esta sería a teoría, os conceptos, os preceptos, os algoritmos que existen.
E despois, bueno, que teñades en conta que pode haber misturas, non? Poden misturarse, bueno, combinarse entre eles, pero bueno, isto sería todo o que temos que saber bueno, da planificación de procesos.